Estamos con Carlos Vázquez Padín, alcalde de Tui. Carlos, cúmplense 5 anos da traxedia de Angrois, ali perdiches a túa nai. Que lembranzas tes daquel momento? Bueno, pues son lembranzas duras e de triste recordo, evidentemente. Xa pasaron 5 anos, que pues, xa moito tempo, e nada, recordando aqueles días, e sobre todo, máis que recordando iso, recordando a miña nai, claro. Vas a dirimir responsabilidades? Bueno, creo que gracias ao excelente traballo da plataforma que dirixe Jesús Domínguez e o seu equipo de confianza, estás avanzando no esclarecemento tanto na vía judicial como na vía das comisións de investigación parlamentaria. Desde logo, pues, bueno, ese traballo incansable e de gran calidade da plataforma dirixida por Jesús, pues para min é crucial, non? Ese informe da Agencia Europea do Ferrocarril que deixa en evidencia moitas das contradicións do Estado, pues é fundamental en que se siga avanzando no esclarecimento do que ali aconteceu. 5 anos despois houve outra terrible traxedia aquí en Tui. Hoxe precisamente estamos aquí no Centro de Atención ás Víctimas. Bueno, como encaras desde as responsabilidades políticas e administrativas esta nova traxedia que te tocou a ti xestionar? Bueno, pues evidentemente o que aconteceu en Angrois marcoume en moitos sentidos, e pois eu desde o principio quixen facer unha aposta pola transparencia no caso da traxedia que me tocou a min xestionar, e pola dación de contas ante os afectados e pola entrega a eles, non? Por exemplo, pues, aquí onde nos encontramos de protección, pues, a plataforma de afectados ten unha oficina que lle foi facilitada polo Concello. Desde o primeiro momento están presentes no gabinete de crise e digamos que se está colaborando con eles desde a máxima transparencia, desde a máxima participación desde o principio, e iso creo que marca unha gran diferencia e un principio de transparencia que creo que é positivo e se está agradecendo. Moi ben, moitas gracias.